Que tal? Moi boas noites. Temos que interrumpir a programación porque temos unha importante nova que contar. Nas vindeiras xornadas, tras un período de desacougante calma e un forte cambio teremos en Galicia. Será radical, nunca antes visto nun mapa das isóbaras, e que unha profunda borrasca situarase xusto en riba de Galicia e provocará un forte dioibo que arrasará a xeografía galega de oeste a leste. Este fenómeno, ademais, virá acompañado de fortes ventos entre Bares e Fisterra, chegarán ata forza 10. O dioibo notarase primeiro nas comarcas atlánticas e pouco a pouco irase trasladando ao interior de Galicia este desacougante fenómeno cusas consecuencias aínda non coñecemos. Que rayos é iso do dioibo? Iso así como moi perigoso, non? Teremos que ir ao supermercado e comprar conservas de escurís e cousas desas. Buah, non creo, tío. Será simplemente un hortensia deses, como que conta meu pai. Un que? Un hortensia deses, que ven con chuvia e vento, que arrasa con tellados, con árbores, como chover a cachón, pero máis forte, non sabes? Pero iso non é un diluvio. Sí, iso. Ah, xa, cara, xa entendo. Dioibo é unha choiva moi forte. Eu que sei, tío. Debenlle chamar así agora. O galego anda no trocar seguido. Uf, así a todo que medo, eu non penso sair da casa. Pois se ten que vir o dioibo ese do carallo que veña. Cago na cicloxénesis explosiva no claustro, na manera que os parió a todos. Que veña xa, home, que eu teño paraugas. Tapámonos e andando. Eu non lle teño medo ao dioibo.